Por segundo ano consecutivo, a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte volverá a ofertar dentro do seu calendario deportivo unha nova edición do circuito 4 carreiras e unha meta. A cita incluirá unha proba en cada un dos concellos que integran Arousa Norte. Segundo o actual presidente da entidade, o alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, a iniciativa trata de fomentar a práctica da actividade física e deportiva, o tempo que potencia os escenarios naturais e paisaxísticos da zona. Levamos un tempo patrocinando de algún xeito unha mensaxe de, tanto por un lado, que é a práctica deportiva, que nos interesa aos 4 concellos practicar e desenvolver entre os nosos veciños, mas tamén porque estamos convencidos de que estamos diante dunha posibilidade turística que ten a nosa comarca e que a través das carreiras, das actividades deportivas de todo tipo, neste caso estamos falando de carreira, pero tamén poderíamos estar falando pois de bicicletas, de cicloturismo ou de algunha das probas que se desenvolven na nosa comarca que funcionan tamén como un atractivo turístico. As bases do circuito xa están a disposición de todos os interesados na propia web de Arousa Norte. Poderán participar todas aquelas persoas que o desexen. As bases están colgadas xa na páxina web de Arousa Norte. Aí podedes mirar as condicións do campeonato. Poden participar, bueno, pois todos aqueles corredores que o desexen, pero as puntuacións, as marcas, pois serán, terán premio aqueles das categorías absolutas, para masculino e feminino, primeiro, segundo, terceiro premio. Os premios consistirán en premios económicos por valor de 400, 200 e 100 euros cada un e un bono turístico para cada un. E despois tamén haberá premios para categorías especiais que son para o mellor clube deportivo e tamén para o colexo, perdón, para o clube deportivo que participe con máis participantes, tamén o colexo de toda a mancomunidade que teña máis participantes. E aquí se dará un bono turístico con, bueno, para comprar material deportivo. A primeira das probas a disputar será o próximo 27 de agosto coa celebración da carreira popular con Concello da Pobra do Caramiñal. A esta cita seguiránlle o 30 de setembro a Carreira Popular de Santa Uxía, o 1 de novembro a Carreira Popular Concello de Rianxo e para rematar o 3 de decembro coa Carreira Popular Concello de Boiro.